Nos últimos anos, case unha dúcia de persoas faleceron no quilómetro 140 da Nacional 550 á altura de Redondela. Os veciños viven co medo no corpo de que volva a ocorrer unha desgraza. Vidas que truncou a curva da pantalla, hoxe no termómetro. En 7 minutos, medio ano pasou do último zarpazo. 2 mozos de Vigo perderon a vida nesa curva fatídica. 8 persoas nos últimos anos morreron nese trazado que pode ser mortal para que non o coñeza. O 19 de agosto de 2024, unha moza e un mozo de 19 anos perdían a vida nun accidente de moto no quilómetro 140 da Nacional 550 na coñecida como curva da pantalla de Redondela, á altura da parroquia de Cesantes. A moto que conducía a moza invadiu o carril contrario ao fío da medianoite, impactando primeiro contra un turismo e despois contra un camión do lixo. Os amigos, ambos veciños de Vigo, faleceron no acto. Medio ano despois, África e Alejandro seguen na lembranza de amigos e familiares. Sen embargo, este non foi o único sinistro mortal que aconteceu neste tramo que leva anos sendo sinalado por condutores e veciñanza como un auténtico punto negro que une Pontevedra con Vigo. En xuño de 2021, un motorista de Redondela de 60 anos saíuse da vía ao facer un xiro á dereita, invadindo o carril contrario e estrelándose contra a cepa da ponte do tren. Perdeu a vida no acto. Só 2 semanas despois, outro motorista de 41 anos falecía moi preto da zona tras impactar a súa moto contra un coche á altura das gasolineiras, logo de que o turismo intentase xirar e o moteiro non puidese esquivalo. En agosto de 2023, 5 persoas resultaban feridas na curva da pantalla despois de que o condutor dun vehículo procedente de Redondela perdese o control e invadise o carril contrario chocando contra outro. E hai só 3 semanas, nese mesmo punto, un condutor tiña que ser excarcerado do seu turismo tras unha saída de vía durante a madrugada. A súa perna quedara atrapada dentro do vehículo. O historial deste tramo inclúe outros sinistros, algúns mortais, ao longo dos anos, ademais de numerosos danos en vivendas da zona. En 2008, un camión perdeu un bloque de granito de 25 toneladas que aterrou no xardín duns veciños e puido derribar a súa casa. Son eses mesmos veciños os que seguen atemorizados e con medo de que esta curva da pantalla se volva a levar máis vidas por diante. Pois o 19 de agosto, esa curva que están vendo, a verdade, destas curvas pechadas, non? Con esos trazados tan perigosos, pois levouse a vida de África e Alejandro, 2 rapaces de Vigo que ian na moto que tiñan 19 anos. Pois ben, cada día 19 do mes, familiares, amigos, veciños acoden a ese punto no que ti te atopa, Rocío, a deixar flores porque non se resignan a olvidar e queren tamén, bueno, pois solucións. Rocío, contanos, estás ali. Dende logo que sí, acabamos de vivir momentos desgarradores agora mesmo. Fai uns intres chegou a este punto onde nos atopamos aquí na Nacional 550 a mamá de África. Era a primeira vez que chegaba a este punto e o certo é que Manol estaba con nós, vivimos momentos completamente desoladores con ela. Certamente, foi moi triste ver unha mai que perdeu o seu fillo e que viña con un ramiño de flores para facerlle unha ofrenda e casi non fui capaz nin de colocalo gracias a unha amiga que acompañaba que situaron o ramiño e estuveron intentando falar coa televisión, pero non foi posible, se puxo moi nerviosa e non era capaz de pronunciar palabra. É moi triste todo isto que nos está pasando e queremos que alguén nos poida axudar dando gracias a todos aqueles que nos fan salir públicamente para reivindicar o problema que temos e o que estamos padecendo con esta curva tan pronunciada e unha velocidade desmesurada. Era a primeira vez que a nai de África chegaba a este punto e a situación foi complicada, non? Cando vivo en primeira persona o lugar onde había acontecido todo fai hoxe 6 meses. Pois sí, moi triste. Veres unha malla así, solo podemos saber o que habemos e os que o vimos tamén naquel momento que se pasou o accidente e ela unha das cousas que dixo que era a primeira vez que viñe ao lugar, que non houbera podido facer anteriormente.
As forzas non lle permitían porque non é lei de vida ter que enterrar a unha filla como neste caso. Fátima, vos os veciños estades atemorizados con esta curva que tedes aquí. Sí, é que é demasiado, é dicir, isto é algo constante, diariamente, semanalmente, sin ir máis lonxe. O sábado pasado indo un accidente aí dun rapaz novo de 18 anos, é dicir, hai que buscar solucións, os lamentos teñen que quedar aparte, as solucións é o que buscamos e estamos fartos. Porque é algo continuo, é dicir, olles unha ambulancia e se sales correndo a curva. Creo que xa é demasiado. A canto está limitada aquí a velocidade? Pois a 70 ou 80, é dicir, necesitamos un radar, un límite de velocidade, algo que nos dé unha solución. O que pedides é que se reduzca a velocidade máxima permitida? Sí, porque que si non vai haber maneira, non vamos a salir nunca, vamos a estar sempre igual, e é continuo, entón, por favor, solucións. É o que buscamos. Cada 19 de cada mes os veciños congréganse aquí cheos de dor e, sobre todo, con moito medo de que unha situación así se volva a repetir. Pois grazas, Rocío. Bueno, a verdade é que encollo o corazón, escoitar, bueno, pois eses veciños, ese relato que nos acaba de facer Rocío, esa nai de África aí, pois impotente nese punto, Patricia. Pel de galiña, realmente, porque, como dicía Rocío, non é lei de vida enterrar a un fillo, e menos por algo que se pode previr, porque que levan moito tempo con este problema. A DST xa non fala de puntos negros, os que nos referimos nos habitualmente, agora chamanlle puntos de concentración de accidentes, dá igual, sexa como sexa, este punto debería estar marcado como tal, cunha reducción de velocidade importante, cun asfaltado, cun firme, ben posto, non como está agora, que tamén dá lugar a problemas, e como dicían os veciños, se fai falta un radar, uns badéns, o que sexa, para que os conductores, sobre todo os que non coñecen ben esa zona, saiban que aí se están xogando a vida, literal. María. É que a veces ves límites de velocidade a 30 en sitios que che parecen absurdos e que aquí non teñen unha curva cerrada. E logo tamén me emociona moito a xente que leva as flores, as curvas estas peligrosas. Ali cerca da nosa casa tamén morreu un chico dun accidente de moto e todos os anos a súa irmán leva as flores. E eu cando paso co coche penso, Dios, me emociona, pero ao mesmo tempo penso, non? Odio este maldito lugar por ser o que me levou o meu irmán, pero bueno, quédanos o recuerdo da nosa xente e non sabes que facer, como brindarlle homenaxe. Eses ramiños que, como ben di María, moitas veces polas estradas, cando pasamos, non? Pois nos recordan que aí, nese punto, pois se segou unha vida, Bernardo,